baixo do branco luar. Lobo adormecen as flores, entre as folliñas repousan os paxaros. Epifanía é un disco para conectar co que cada persoa leve dentro. Eu estou transmitindo algo dentro da miña música, pero realmente vai conectar coas dores e coas alegrías de cada persoa que o escoite. Desexaría que leve a xente a súa nena, ao seu neno interior, a aquel lugar que non queres nomear, que non queres sentir, que non queres vivenciar, que se conecte coa emoción e que nos desconecte un pouco do automatismo. Vai dicindo unha cantiga para te arrolar o ventiño. Durme, durme, meu meniño. Epifanía está conformado por cancións de antes, cancións que naceron este mesmo ano de lanzamento e que comunican moito co que eu son, falan do camiño, falan da vida, falan dos cambios e do esencial, que ao final somos como seres humanos. É un disco en 5 capas e cada grupo de cancións está nunha destas capas, o inicio, como un momento de partida, a corazada, que é un momento como de reflexión, non de estatismo, sino de ese momento de parar, a contemplar un pouco en que lugar estou, un lugar quizáis un pouco escuro, pero no que se pode atisbar un pouco de luz. A marcha, que é como o movemento xa, o movemento cara aos novos lugares, non? Moitas veces atopaste nun lugar que antes estabas moi a gusto e de pronto o lugar xa non te pertence. E aí é onde se revela esta epifanía, que é como esa necesidade de movimento, de cambiar de lugar, que no caso do disco creo que se manifesta como un cambiar de estética, un cambiar desa música quizáis máis electrónica que eu viña facendo a esta música máis acústica que me acompaña dende os inicios da miña carreira. Y en aquel alto hay un cadáver, y aquel cadáver de quién será. Seguramente será Manolo, que se habrá muerto en la soledad. Seguramente será Manolo, que se habrá muerto en la soledad. E finalmente a nai da terra é como a muller que nace, que ademais é un nai no proceso, así que tiña que estar ambas cousas, claro. E é como o camiño, este camiño en 5 capas, esta epifanía. Aldeiña de Moscoso, todo é terriña xa, onde hai rosas e claveles postas pola miña man. Eu noto unha Sheila con moita forza, como moi segura de si mesma, que penso que é algo que xa caracterizaba de antes e de sempre, pero como moi segura, moita forza, moi consciente do que está dicindo. É algo diferente, algo moi íntimo, que sona moi fresco. Moi atrevido, pareceme moi novo, moi delicado, moi coidadiño. O despliegue que montou aquí foi brutal. Desde producción, sonido, iluminación, foi unha cousa moi bonita, moi bonita. Eu convidei a miña nai hoxe para que viñera, saliu daqui chorando. Saliu chorando coa música de Sheila.
quedou alucinada. Estou super agradecida coa xente que viu aquí, con todo este equipazo e que creo que nunca fixera algo así. Estou, vamos, feliz, super agradecida, de verdade, Joder, canta xente traballando pa media hora de música. Que bárbaro. Maravilloso. Que bárbaro. Veña, pois vamos a comer.